Imos realizar unha instalación de Windows 11, pero desta volta cun lixeiro tuneo. Será un Windows 11 que utilizaremos de plantilla para realizar unha serie de clones que uniremos a un dominio. Para elo, primeiro crearemos unha nova máquina virtual, prememos en New, poñemos o nome, Windows 11 plantilla, escollemos a imaxe. A iso podedela descargar de internet, vale, gratuita, se non a ides activar, vale. Nós xa temos aquí unha no centro que temos en recursos, vale. Máquinas virtuais, eu xa teño descargada, usamos a de, teño aquí en DAM, sistemas informáticos, ISOs, dominios, esta de aquí. É importante nesta versión de VirtualBox marcar que queremos unha instalación desatendida. Como é unha versión bastante avanzada de VirtualBox, xa nos detecta pois as opcións por defecto, que serían 4 GB e 2 CPUs. Así que prememos en seguinte, escollemos o tamaño do disco, que no noso caso será de 100 GB, vale? Podemos escoller que sexa de tamaño fixo ou que vai crecendo conforme vai crecendo a máquina virtual. Deixámolo así, ainda que o rendemento xa sabedes que é maior se utilizades discos de tamaño fixo. Listo. Iniciamos a máquina e comezamos coa instalación. Pídenos que premamos nunha tecla para arrancar dende o CD e o primeiro que nos pide será o idioma, vale? Damos a premer, prememos en instalar agora e continuamos coa instalación. Aparece o contrato de licencia, aceptamos, continuamos e dicimos que queremos unha instalación personalizada, vale? Escolleremos todo o espacio en disco e continuamos. Durante a instalación vanse realizar varios reinicios. É importante que se nos haga unha ventana de prema nunha tecla para iniciar no CD, o que sexa, que non premamos nesa tecla, vale? Senón o proceso se reinicia de novo. Continuando coa instalación, agora nos pide o país ou rexión, a distribución do teclado, se queremos engadir unha nova distribución. Agora nos aparece o usuario, neste caso se queremos iniciar unha sesión co usuario de Microsoft. Para saltarnos isto podemos dicirlle que queremos unirnos a un dominio. Vale, non vai a topar nada, co cal podemos continuar. Escollemos un nome, neste caso poremos usuario, unha contrasinal. Podemos usar contrasinal ou simplemente deixalos en contrasinal para poder acceder a estes clientes sen contrasinal. E agora as preguntas típicas de Microsoft, de que se queremos a ubicación, se queremos atopar o noso dispositivo, se queremos enviar datos de diagnóstico, se queremos mellorar as manuscritas, experiencias de diagnóstico, temas de publicidade, e continúa coa instalación. Unha vez acabado o proceso de instalación, outro reinicio. E despois de varias actualizacións, varios reinicios, etc., procede co inicio de sesión. Vemos que desta volta non pide usuario, porque lle metimos, perdón, non pide contrasinal porque lle puxemos que o usuario que non tiña contrasinal, así fai un inicio directo. Vemos como inicia a sesión, pero vemos que non ten nin as guest additions, nin nada. Agora que nos faltaría sería realizar ese tuneo que vos comentei, vale? Que sería desactivar as actualizacións automáticas, Cortana, e disminuir os efectos visuais para mellorar o rendemento e, tamén instalar as guest additions.